Co aval dos 20.000 votos cos que se fixo Benega na comarca do Salnés nas últimas eleccións galegas, os nacionalistas deseñan a súa folla de traballo para os vindeiros 4 anos. Unha das súas prioridades, a rexeneración da ría da Arousa. A actuación do Partido Popular na Xunta de Galicia durante todas estas últimas legislaturas foi de abandono absoluto, non? E os datos están aí á vista, onde houve unha baixada alarmante da produción, unha perda de postos de traballo derivados directamente da ría. Nese sentido tamén se comprometen a dar a batalla contra a macrocelulosa de Altri en Palas de Rei co risco que denuncian suporía para a ría. Din que o PP tentou enganar a cidadanía con ese proxecto. O Partido Popular engañou a todo o país, engañou a toda Galiza, pretendendo empaquetar co laciño de sustentável un proxecto que non ten nada de sustentável, que é unha auténtica bomba de reloxería, é unha macrocelulosa. Urxen tamén a levar a cabo un plan de reindustrialización da comarca porque explican a economía non pode depender só dos servizos e o turismo. Non podemos asentar un modelo económico nesta comarca baseado exclusivamente nos servizos, exclusivamente no turismo e na hostelería, sino que o emprego industrial, un emprego de calidade, ten que ser unha aposta clara. E din tamén que fronte ás políticas lesivas do PP dos últimos 15 anos, eles dende o Parlamento galego reivindicarán melloras na sanidade, en especial na atención primaria e tamén na atención aos maiores. Nese sentido, exixen que a Xunta lidere a compra do asilo de Cambados. Unha das primeiras iniciativas que imos a presentar vai ser seguir insistindo en que o asilo de Cambados ou Pazo de Montesacro se merque e que a Xunta lidere a compra do Pazo de Montesacro para convertilo na primeira residencia pública da comarca do Salnés. Vamos seguir insistindo. E comprométense a traballar arreo dende o Parlamento cun grupo forte como única alternativa real ao PP entenden que ten nestes momentos Galicia.